que tal? Como andades? Saúdos de Gordillo, benvidas a Recuncho Gamer Podcast, episodio número 87. Un saúdo a toda a xente que xa nos estades vendo en directo na canle de Twitch, twitch.tv/recunchogamer, e un saúdo a toda esta xente que está ahora desplazada no diferido cara a fin de semana. Xa sabedes que agora, desde a semana pasada, nos podedes escoitar a partir do sábado pola mañá na canle de YouTube, Spotify e iVoox de Recuncho Gamer. Pero bueno, queremos vos a todos igual. O que pasa que vamos a intentar un pouco máis por cousas de espacio temporais que a xente que está deshoxe no Twitch como cada noite de martes. Episodio 87, hoxe vedelo aquí no título, imos falar de Xbox 360. Antes de dar paso a toda a, vamos chamar de comitiva, hoxe, bueno, a primeira parte da comitiva, das pasos, que tal? Moi boas, Lara. Moi boas. Que nos vai escoitar un sábado a mañán? No, sábado a mañán estás na cama dormindo ou traballando, se seu ou... No, pero da gustiño escoitar cousiñas de Xbox 360 mentre estás veña unha hora máis de escoitar cousiñas de Xbox 360. Eu creo que a xente, eso a veces pasa. Ou dando a volta ou que sexa. Que día fará hoxe? Que xa é post San Valentín. Claro, xente que isto xa vende enamorarse. Claro. Hoxe se namora dunha consola de Microsoft. Como nós estamos namorados da xente de Alita Comics, que tamén xa sabes que nos patrocina cada programa de Recuncho Gamer Podcast. Alita Comics, xa sabedes, a familia de tendas de banda deseñada de Galicia que tedes en Santiago e na Coruña. Na Coruña, dous sitios, Avenida de Fisterra número 99 e Rúa Panadeiras número 49. E se estades mellor por Santiago, vos pilla mellor por Santiago, en Rúa Nova de Baixo número 2. E se non vos pilla pasarvos por ningún destes dous sitios, non vos preocupedes, porque tedes alitacomics.com, banda deseñada, merchandising tamén de anime, literatura tamén, tipo de libros, pois tamén por aí, así que nada, pasadevos ou pola web de alitacomics.com e aí xa tedes un pouco máis de todo. Hoxe, como nos pasa cando temos un monográfico de consolas que requerimos, tivemos que expandir, primeiro facemos por xeracións, iso decirnos a xente, facede por consola, porque senón se nos... Bueno, que hai moita información e hai xente que quere escoitar un pouco máis de calma. Pois hoxe imos pasar un pouco por alto a parte de novas de caeu PlayStation Network, pero ainda non se sabe no momento que estamos hablando isto que pasou. Así que cando pechemos o caso, a semana que ven daremos máis info. O único que sí que temos que adiantar, antes de dar paso ao noso convidado que nos vai axudar hoxe a entrar polos mundos de Xbox 360, é que, pois, como ahora cada mércores tedes un novo capítulo do novo podcast de Recuncho Gamer que tedes na plataforma de Galega, na plataforma CRTVG, que é na fin de xogo. Este mércores, pois, o capítulo novo vai sobre un xogo galego que se chama Gelatina tiene hambre. Gelatina é un cubo azul con una cariña que pone ovo, que sacamos a idea porque é un emoji que usase moito en internet, queríamos poner algo así como un pouquiño irónico, un pouquiño cultura meme. Entón tiñamos a idea de vamos poñer o ovo na xelatina, porque é como unha cariña un pouquiño como que non ten ningún pensamento detrás disos ollos, non? Porque é un ser que non pensa, é un ser, non é inteligente, só come, só ten fame, existe para iso, só ten fame, tira para diante con fame, xa está. Pois todo isto podes coitalo xa máis no podcast de Na Fin de Xogo, que tedes no link da descripción do vídeo dos que estes aí no YouTube e Spotify, e senón buscando en agalegaaudio.gal. Tamén tedes o novo capítulo, cada mércores un capítulo falando sobre un videoxogo, neste caso, videoxogo galego como é o Gelatina tiene hambre de Undercastle, que escoitamos a unha das persoas que se encargan no desenvolvemento desta consola. Imos meternos no mundo de Xbox, vamos para aí. E hoxe, para acompañarnos nesta guía polos mundos da segunda consola de Microsoft, bueno, pues creo que non teño trabucado o dato, se non me corrixirá agora, pois acompáñanos un representante da Fundación do Museo do Videoxogo, xente amiga, e hoxe damos paso a Lucas Costas. Que tal? Moi boas, Lucas. Hola, boa noite a todo o mundo. Pois aquí desexando falar desta consola, desta séptima xeración, que algo en contexto sempre hai que poñer. Bueno, saudando dende o Museo do Videoxogo e dende a Fundación.
xa que creo xa hai tamén xente por aí polo chat como Kabuki Flux que anda por aí saudando e todo isto. Pois antes de comezar a entrar no mundo de Xbox tamén, para que non o coñeza, que nos somos moi de mencionar ao Museo do Videoxogo, pero contanos un poquinho rapidamente que se pode atopar no Museo do Videoxogo que teñen en Cangas. En Cangas do Morrazo, Museo do Videoxogo de Galicia, pero dedicado a todo o videoxogo, especificamente tamén ao videoxogo galego, ao videoxogo universal, a toda a historia, intentando abranguer algo enorme, non? E como fomos o primeiro museo do videoxogo en abrir en España, o único ata o de agora, pois xestionado por unha fundación, con actividade divulgativa en torno ao mundo do videoxogo, non solamente no museo, senón tamén pois en eventos, exposicións por toda Galicia, coas aperturas, aí como podedes ver, pois nesa nosa páxina web, os sábados polas tardes, as aberturas regulares públicas, tamén con moita actividade para visitas de grupos e centros de ensino. Bueno, pois tentamos, como digo, explicar, achegar a xente, non solamente aos entusiastas, senón a sociedade en xeral, o que é o videoxogo e a súa historia, e tamén con unha dedicación específica ao videoxogo galego. Pois sempre recomendamos, nos intentamos, chamamos peregrinaxe. Cada vez que veño intento traer alguna persona de Recuncho, que creo, o ano pasado creo foi John, a ver se Lara ti ainda estás pendente, non? Estou pendente, sí. Se este ano imos. E iso, lembramos, os sábados pola tarde tedes as visitas abertas. Moi chulos o Salón Arcade, isto, quen vivira os 90s e ese rebumbio, moita cousa chula. Hoxe imos falar tamén con despois moita cousa chula e metémonos no salto de xeración. Viñamos da sexta xeración, que comprendía Dreamcast, PlayStation 2, GameCube e a primeira Xbox, e a primeira en chegar a esta nova xeración, que sería a sétima, sería esta Xbox 360. Como chega esta Microsoft Xbox 360, Lucas? Chega rápido porque a primeira Xbox é unha consola dun éxito considerable, moderado, pero que saiu a competir e que competiu con certa forza e con certa pegada na sexta xeración, aportando cousas innovadoras, cousas interesantes, pero recórtase prácticamente o seu ciclo de vida. Sai un ano antes que PlayStation 2, un ano despois de PlayStation 2, en 2001, a finais de 2001, e a finais de 2005 xa está saindo Xbox 360. Entón, prácticamente 4 anos de vida, non? Unha xeración breve en preparación, e en grande medida aprecianse que moitas das cousas que era e que facía Xbox, pois era unha rampa, non? Un algo para chegar ao que foi Xbox 360, que sen dúbida en moitos sentidos foi a culminación polo menos dos primeiros anos de vida dos plans de Microsoft en canto ás consolas domésticas. Un pouco, que características ten o hardware a nivel de potencia? Porque sí que na xeración anterior, digamos, sobre o papel, a que tiña máis potencia era a consola de Microsoft. Neste caso, na batalla que vai ter logo con PlayStation 3, porque Wii xogou o Roxou, como a poñía con respecto a Play 3? Hai un cambio moi importante en Xbox de cara a Xbox 360, unha arquitectura manténdose cercana ao PC, con innovacións que naquel momento nin sequera no PC estábanse a ver de xeito xeralizado. Pasamos a ter unha CPU de 3 núcleos, de 3,2 GHz, non me vou poñer moi técnico, non, pero hai un cambio sustancial na GPU e tamén no aspecto gráfico, un salto importante producido tamén porque se cambia o fabricante que facía a tarxeta gráfica de Xbox, era Nvidia, e agora pasamos a unhas gráficas de AMD, ou pode que daquela aínda se chamaran ATI. Bueno, aí estaríamos, pero eran unhas gráficas avanzadas para o momento. Tiña unha RAM, o asunto da RAM, que foi algo medio polémico e tal, porque tiña unha arquitectura de PlayStation 3 que, bueno, non houbo aínda programa de PlayStation 3 ou sí. Pero claro, por cronolóxicamente, non? Pero bueno, que teña unha arquitectura moi peculiar, cunha CPU moi potente, cunha memoria RAM compartimentada, mentras que a de Xbox 360 era compartida, pero que ademais algo que sucedeu gracias, sabes, en parte a Epic Games, que estaba a desenvolver un xogo clave como foi Gears of War,
que empurraron para que Microsoft introducise un extra de memoria RAM na consola. Unha consola, bueno, preparada para o que era un salto xeracional importante. Había que facer un paso a HD, os televisores HD estaban cada vez máis presentes. Saiu sendo moi compatible con moitas resolucións, tanto de definición estándar como de alta definición para monitores, moita conectividade posible de entrada, aínda que famosamente pois non tiña o cable HDMI no primeiro modelo, non tiña saída HDMI porque era algo aínda relativamente moi novo. Si tiña saídas en alta definición mediante vídeo por componentes, o VGA tamén, aparte das opcións máis tradicionais ou máis estándar. Tamén tiña, a capacidade o disco duro que xa introducira Xbox, a primeira consola en ter disco duro interno de saída, que aquí pois se abondaba neso, aínda que é verdade que existía un primeiro modelo arcade básico, o modelo máis básico da primeira Xbox 360 que non o tiña a tarxeta de memoria, pero sí que tiñan esa bahía de expansión. Enseguida empezaron a sair modelos xa exclusivamente con disco duro, que primeiro facían cousas como na primeira Xbox, aparte de guardar partidas, guardar certa caché dos xogos e os xogos digitais do bazar Xbox Live Arcade, e posteriormente se engadiu a opción de instalar todos os xogos, que foi un paso tamén interesante no proceso do videoxogo en consolas, e que agora está estandarizado, non? Instalar completamente os xogos no disco duro das consolas para despois empregalos. Porque, estábamos vendo tamén aquí un pouco comparativa cas distintas, os distintos modelos que saíron. Que, aquí as imaxes que aparece que temos son un modelo negro, pero creo que o máis familiar, o máis que se veía máis acotío era un modelo branco. Sí, inicialmente sobre todo eran os modelos brancos, despois o escuro empezou a sair coa Xbox 360 Elite, modelo Elite. Dentro dentro dese primeiro factor de forma que é o que vemos na parte esquerda, o que temos na parte de arriba é exactamente ese disco duro extraíble que algúns dos modelos máis básicos non tiñan, que se podía, como digo, pois engadir despois. Aí o tes, perfecto. Esas consolas duraron aproximadamente ata 2008-2009, que cando pasan ao modelo S, pero dentro dese modelo, dese primeiro factor de forma, atopamos en realidade moitos modelos internamente. Por que? Igual podemos pasar a falar diso, non? Porque os problemas técnicos que xurdiron cos primeiros modelos de Xbox 360, dos cales moitos deles, un número exagerado, non? Ou fora de estándares da industria, morrían despois dun pouco de uso. Eu teño unha cifra que fala en torno a 50-55% das Xbox producidas no primeiro ano e medio, 2 anos de vida de Xbox 360, estropeábanse no prazo de 2 anos, é dicir, desas primeiras remesas, máis da metade estragábanse no prazo de 2 anos, non? E ao final da vida de toda a consola xa reduciuse moito esa porcentaxe con respecto ao total, claro, a medida que empezaron a sacar modelos que xa non se estragaban, pero por iso houve moitas revisións da placa interna. Pásase a sacar unha placa nova en 2007, en 2008, 2009, unha serie de placas sucesivas, e os últimos modelos dentro dese primeiro modelo, desa primeira forma, as últimas placas, as famosas placas Falcon e Jasper, pois xa eran moito máis fiables. De feito, dice que son das Xbox 360 máis fiables ata día de hoxe, incluso máis que os modelos posteriores, pero os verdadeiramente problemáticos son os producidos entre a estrea en 2005 e 2007. Dicías 55%, Lara, estiveches no 55%. Eu estuve no 55%. Moita xente pasaron por... O curioso é que por algunha razón, por unha banda, é verdade que Microsoft fixo un esforzo, ampliou a garantía, respondeu moi rapidamente, empezou con esas revisións de placa, a garantía ampliouse a 3 anos, moitísima xente puido reemplazar a súa Xbox 360 sen outro coste, pero incluso en moitos casos a xente pois mercaba unha segunda, e se era necesario unha terceira. A verdade é que estaba causando pois tal impacto positivo a consola que a xente, a pesar destes fallos que a verdade é que noutro momento ou noutro contexto terían sido considerados absolutamente inaceptables para calquera produto de consumo, non? En este caso, como que lle pasaron pouca factura relativamente a Xbox 360, porque había moito interese nela, e porque había moitos xogos e moi bons xogos, e moito interese nese primeiro ano e medio
coa vantaxe que levaba na saída con respecto á PlayStation 3 na nova xeración. Eu recordo que eso sí, axilizaran o procedimento para que fora moi rápido, porque eu recordo que chamei, o día seguinte tiña alguén para recollerme a consola, en menos dunha semana tiven outra consola que probablemente fora refurbixada e tal, pero foi un proceso moi sinxelo e moi rápido, que se nota que tiña, o sea, tuveron que axilizalo e interiorizarlo moito para que causara o mínimo problema posible. Creo que sendo unha consola que ten unha grandísima consideración na historia aínda a día de hoxe, poderíamos preguntarnos cal sería esa consideración se aínda por riba non tivese eses problemas que en algúns casos terían sido catastróficos, non? Sí, porque é complicado, como estamos facendo agora, compartimentados os capítulos por consolas, pero sí que tamén é interesante ver un pouco o contexto. Sí que se convirte Xbox 360 na consola máis vendida de Microsoft, porque logo Xbox One non supera as cifras. Coincide coa que resultou a menos exitosa de sobremesa de PlayStation, foi PlayStation 3, en que creo que aí nas cifras finais PlayStation está tendendo últimamente que sempre aparecen unhas Play 2 por aí a subir no último momento, non? Pero sí que, por exemplo, a nivel de Estados Unidos, que tamén era onde xa era un pouco máis forte a primeira Xbox, sí que aí sí que... Bueno, non sei cal é o resultado, creo que a sensación que teño que sí que Xbox aí 360 se impuxo na batalla, por lo menos nos primeiros anos. Sí, en calquera caso falamos ao remate da xeración falamos dun empate técnico a todos os niveis, prácticamente unha das xeracións máis igualadas en número de vendas, incluindo tamén a Wii, moi exitosas as tres, entre os 90 e os 100 pouco millóns as tres. Pero claro, para Xbox 360, para Xbox, para Microsoft era un logro inmenso, porque foi unha subida exponencial e tamén porque vindo do que viñamos, que era PlayStation 2, aínda a día de hoxe a consola máis vendida da historia, facer ese tipo de remontada para ir por diante durante gran parte da xeración, e aínda que ao final rematase nese empate técnico ou lixeira desvantaxe, falamos de diferencias pois insignificantes no sentido do que foi o aumento de Xbox, e como dis que moita deso prodúcese nos primeiros anos, non? Nos primeiros anos, se queres falar un pouco máis do que foi ese primeiro ano sen PlayStation 3, e os primeiros 2-3 anos que son realmente foron os máis brillantes, e os que máis estaba a costar a PlayStation 3 poñerse non ao día. Sí, porque, a ver, non sei en que ámbitos, hai un que me chama a atención, que é o tema de Microsoft está apostando tamén polo xogo tanto en liña como tamén polo soporte digital, que xa viña creo que era 2004 na primeira Xbox aparecendo o Xbox Live Arcade, pero bueno, que se potencia con esta... Moitísimo, ademais Xbox Live Arcade na primeira Xbox de feito non chega a existir en Europa o servizo de xogos descargables, solamente en Estados Unidos e Xapón, e falamos de 38 títulos en total. Era unha cousa, bueno, un campo de probas seguramente para o que foi despois en Xbox 360, Xbox Live Arcade, que chega a ter 800 ou 900 xogos, pouco menos da metade do catálogo da consola no bazar Xbox Live Arcade cando chega ao final da xeración. Entón é xa moi significativa a distribución digital en Xbox 360, cando antes pois era aínda testimonial. Sí, non sei, incluso a nivel de xogos exclusivos saídos en soporte digital, que logo, por exemplo, houve algunha serie de recopilatorios en físico de xogos destacados de arcade. Non sei se destacas algún xogo que nacera na plataforma digital. Sí, eu creo que se hai un xogo que marca, porque o primeiro Xbox Live Arcade é verdade que estaba reservado a xogos de moi pequeno tamaño, tiñan unha limitación a propósito, pois porque quizáis a velocidade das redes non daba para grandes alardes nese sentido, e había unha limitación a 150 megas, entón optábase por sacar xogos arcade, por iso tamén se chamaba Xbox Live Arcade, xogos pequenos, xogos traídos de xeracións anteriores, hai xogos moi interesantes aí, varios Street Fighter 2, hai Track and Field de Konami, o das Tartarugas Mutantes do arcade, Castlevania Symphony of the Night, hai unha versión moi interesante.
pero a partir de 2008, 2009 e coincidindo tamén con certa explosión do desenvolvemento indie nos ordenadores en Steam, algúns xogos que empezan a sair no Xbox Live Arcade, aí habería que mencionar sobre todo Braid, Castle Crashers. Son dous xogos que pegaron moi forte realmente na descarga digital e que non viñan de outros sistemas nin de recopilar cousas antigas, senón que eran realmente xa estreas de interese e de moito éxito. Apúntanos por aquí John Emil tamén que o Super Meat Boy tamén di que fillo de aí, que é un dos xogos que lle gustan. Nesta época, pois eso, mencionábamos Wii, que Wii ao final xogaba a outra cousa, que isto como tamén un pouco a solución que tivo Nintendo, porque creo que non puido volver a poñerse, digamos, a esa potencia gráfica ou tecnolóxica das súas máquinas, entón xogou pois a outras. Sí, foi o momento do grande cambio de Nintendo nese aspecto. Sí. Non sei se un pouco por herdanza de como estaba funcionando a Wii, sobre todo abrindo públicos, naceron cousiñas como PlayStation Move ou neste caso Kinect. Non sei cal é a presión, pero bueno, dá impresión que sí, totalmente. Aquí estamos quizás saltando un pouquiño xa moito máis adiante no tempo, non? De Kinect que chega en 2010. Sería interesante despois se me deixas comentar algo sobre ese primeiro ano, esa saída de 360, pero dende logo Wii foi importantísima, influiu moito nesa actitude cara a final da xeración de Sony e de Microsoft en particular coa idea do Kinect. Aí empezou unha tendencia que igual pois fiando un pouco se podería extender ata o día de hoxe nas estrategias de Microsoft, nas consolas, porque viron que Wii abría un mercado que parecía completamente novo, un tipo de público diferente do que estaba do público do videoxogo habitual, un público máis familiar. Daquela ainda se usaba moito o termo casual, non? Un público máis casual, o que non eran xogadores habituais. Xbox, Microsoft quería tamén entrar niso, non? E quería chegarse a ese tipo de xogador. Parecíalle que era algo moito máis amplo, moito máis que podía dar moito máis rédito a longo prazo. E Kinect foi unha manifestación diso en grande medida, sen dúbida, moita inspiración autoevidente cando se ven os xogos de Kinect na Wii. A tecnoloxía moi diferente, iso sí, ofrecía unha alternativa para xogar sen mandos, incluso pois quitando esa barreira que xa Wii quería atenuar, e todavía máis no caso do Kinect. Logo se pode debatir que tal funcionou, non? Pero a idea era esa, aproximarse a outro público, a un público menos habitual dos xogos, a un público familiar. E foron perseguindo iso incluso ata chegar pois no cambio de xeración a que na presentación na de triste fama presentación de Xbox One pois incluíron o feito de que Kinect ia sair de saída, pois digamos obligatorio no pack coa consola. Xbox One xa se lanzaría co Kinect de saída a un prezo superior. A causa diso tamén o cal pois propiciou cousas negativas en realidade na seguinte xeración para Xbox. Pero hubo un cambio aí moi grande. Hai unha Xbox 360 de 2005 a 2010, 2011, e hai outra neses últimos 2 anos e xa entrada de Xbox One en canto a estrategia, en canto a actitudes, en canto a tipo de títulos, ou incluso o que se facía coas exclusividades, etcétera. Sí, esto era un pouco tendo tamén aos distintos hardwares asociados á máquina e todo isto, pero bueno, falemos do primeiro ano, 2005. Que fai aí Microsoft? 2005 e 2006, ten en conta que claro, ten un ano enteiro de marxe, non sae Xbox 360 e hai moi pouquiños días Shuhei Yoshida, de antigo pois directivo de Sony, decía que a saída de Xbox 360 e os primeiros ano, 2 anos foi un tempo scary, decía el, non? Que asustaba, daba medo para Sony, foi un tempo de pasar certo medo, non? Por o que foi a saída con moitísima forza de Xbox 360 e por que estaba sustanciada esa forza? Pois a parte do salto técnico, ademais evidentemente un tempo no que os saltos técnicos entre xeracións notábanse moito, nun catálogo moi potente durante o primeiro ano de Xbox. Non sei se me deixas enumerar un pouco algunhas das cousas que saíron por aí, títulos, algúns deles de saída, como Cameo, como Condemned, como Perfect Dark Zero, Project Gotham Racing 3, Viva Piñata. Non esquezamos Viva Piñata, non sei se foi de saída ou brevemente despois. Hai xente no público que menciona, o sea que non. Pero é un xogo fantástico. Grandes exclusivas de estudios xaponeses, Dead Rising, Lost Planet,
e tamén Lost Odyssey, breve, tamén todo isto sae no primeiro ano. Estamos a falar dun primeiro ano con Dead or Alive 4 do Team Ninja. Dead or Alive, pois que era unha saga todavía moi recoñecida e moi potente dentro do xénero. Ridge Racer 6 de Namco, tiñamos o Table Tennis de Rockstar, un xogo pois que era moi sorprendente no seu momento polas súas físicas, polos seus gráficos, aínda sendo un xogo de tenis de mesa. E despois de todo isto, bueno, aínda teríamos tamén nesa mesma época Call of Duty 2, ese Call of Duty, despois dos dous primeiros que saíran en consola na xeración anterior, un salto moi potente con Call of Duty 2, Test Drive Unlimited, que foi o xogo que quero reivindicar como iniciador do que é o xogo moderno de conducción en mundo aberto e do que despois foi Forza Horizon e outros xogos de conducción de mundo aberto. Todo isto no primeiro ano, e incluso algúns títulos que saían para PlayStation 2 pero non podían sair para PlayStation 3 porque aínda non estaba. Entón a única versión, digamos, de nova xeración era a de Xbox 360. No caso de Burnout Revenge, Splinter Cell, Double Agent, era unha saga Splinter Cell que viña de Chaos Theory, que fora un xogazo e tiña moito seguimento. Quero mencionar NBA 2K6, porque foi un xogo que me impactou moito na primeira vez que eu vin a Xbox 360 funcionando, foi con NBA 2K6. As físicas e o aspecto e as texturas parecían unha cousa increíble que foi o que me impresionou de entrada, de primeira vez que vin a séptima xeración en acción. De todo isto, como digo, sucede no primeiro ano e culmina con Gears of War, que foi un auténtico puñetazo na mesa. E claro, con esas credenciais, todos eses xogos que acabo de mencionar exclusivos, o atractivo era evidente. O que tiña por diante Sony con PlayStation 3 pois era unha montaña que subir. Pois se queres, antes de meternos con Gears of War, se queres paramos nalgún destes xogos de inicio, que creo que tamén son dos que destacas ti dentro do catálogo da consola. Se parece, vamos, por exemplo, con Dead Rising. Sí, Dead Rising é un deses xogos xa un pouquiño máis, non é de saída, é un pouco posterior, xa en 2006. Un xogo que vías dende o primeiro minuto que non podería ser feito na xeración anterior, porque o que máis impactaba do xogo, que o caracterizaba, era o número de inimigos na pantalla, o número de zombies, non? E ademais, nese xénero, pois sempre precisamente xa no cinema, non? O que impacta, o que intimida, o que dá medo e o que representa, pois son esas grandes masas de zombies, non? E aí pillamos unha evolución dun xénero do terror, ou dun subxénero que fora moi importante a través de outros xogos, por suposto Resident Evil. Agora era algo distinto, era un xogo máis de acción, era un xogo de mundo semiaberto, podíamos dicir, era un xogo con moita ironía, que é algo que caracterizou tamén sempre no cinema o xénero de zombies, pero vías que era algo completamente de nova xeración. E que aparte, bueno, se alguén o quere disfrutar algo de unha maneira máis fácil agora, pois creo que hubo un remaster remake que non se sabe ben que hai varias opcións de nova xeración, e moi recentemente un remake realmente en canto ao aspecto visual, fíxose de cero, pero seguindo a mesma estructura do original. Ti se que estende entre algún máis, ti estende, eu non vou chanzando nomes. Sí, bueno, tamén de saída, o xogo de saída que eu creo que impactaba máis visualmente posiblemente era Condemned. Ese Condemned Criminal Origins é un xogo moi peculiar, en primeira persoa, pero que non era un shooter, era un pouco survival horror, un pouco xogo de investigación e un pouco shooter tamén, aínda que tiña combate en melee, no? Pero era un dos xogos desa primeira época de saída, que dicías, aquí hai un salto, aquí hai algo que os xogos como se xogaba coa luz nese xogo, visualmente impactaba, daba a entender pois que había un salto aí xeracional importante, non? Este sería en primeira persoa, que tamén hai... Sí, un xogo en primeira persoa que combina pois acción con terror e investigación, zonas de investigación con puzzles, é un xogo peculiar moi interesante, dentro dese tipo de xogo en primeira persoa, pero que non é un shooter, é unha aventura narrativa con componentes importantes de acción e de investigación tamén.
por enganchar, está pensando en enganchar que a primeira persoa, irnos a xéneros non tan habituais na primeira persoa como pode ser como Mirror's Edge, en que ese xe posterior, estamos en 2007, creo. Sí, pues nesa liña estaría ben mencionar igual podíamos incluso mencionar antes outro grande exclusivo que seguía pegando forte en 2007, Xbox, xa con PlayStation 3 no mercado, pero Xbox 360 pois seguía cunha serie de exclusividades, algunhas delas temporais e outras permanentes, non? Como foi o caso de Halo 3, Eternal Sonata, que foi temporal. Aí saía Project Gotham Racing 4, o segundo Forza Motorsport, e hai dous xogos aí cruciais nese 2007 que son exclusivas temporais de Xbox, moi importantes e moi clave nese momento, que son Mass Effect e indo ao noso tema da primeira persoa, Bioshock, que sae tamén nese 2007, sendo dentro dese xénero de primeira persoa, pero que non é estrictamente un shooter, immersive sim, chámase por algúns lados, non? Ese tipo de aventura narrativa que mezcla exploración, puzzles, acción en primeira persoa. E de Bioshock, pois sí que despois poderíamos pasar a un xogo que sí que xa foi multiplataforma na xeración dende o primeiro momento, ese Mirror's Edge en 2008, xogo fenomenal e que teño na lista do mellor desa xeración e do mellor de Xbox 360, un xogo único, irrepetible en algúns sentidos, que leva influenciado moito, aínda que no seu momento se vise como unha anomalía, como algo raro, incluso un pouco que non se entendeu no seu momento, creo que non se valorou o suficiente, sen embargo, pois agora está moito máis valorado do que foi no seu momento. É impactante, que un xogo que aínda se ve moi ben a día de hoxe, que aínda se xoga moi ben, e que ten repercusión en moitos títulos que aínda hoxe fan este tipo de cousas, que combinan xogos en primeira persona co tema do parkour, o movimento, sentir ese corpo con todas as partes, cando antes era bastante habitual nun xogo en primeira persoa que foses un pouco unha cámara flotante, non? Sentir esa fisicalidade e facer cousas coa primeira persoa que non tiñan por que ser disparos. De feito, o xogo invita completamente a evitar o tema do combate, e particularmente do combate con armas. E logo, aparte que este xogo non me atrevo a dicir que sexa pioneiro, non teño dato, pero sí que creo que é un dos máis icónicos que primeiro fan o tema de usar as cores para axudar o xogador, o que agora chamamos estas escaleiras a pintura amarela, que según a quen yo ofendo máis ou menos, pero creo que é un dos máis icónicos a nivel de uso de cores para marcar as distintas Pode accións. ser, porque ademais tiña ese estilo artístico tan marcado, con esas cores puras, e tamén porque o requería, coa velocidade que un seguía movendo, era complicado se non tiñas ningún tipo de guía visual, pero ademais axudaba a estética do xogo, non? Eu creo que axudaba a todos eses contrastes de cores que se creaban, e sempre con ese vermello sobre o branco, non somente era a guía, senón que creo que contribuía a crear unha certa estética no propio xogo. Bueno, citabas antes, así abrimos tamén paso a Lara, os Gears of War, que tamén se que para un pouco no Mass Effect, tamén paramos, Lara, non, esa está suficientemente mentado o Mass Effect, pero sí, eu cando merquei a Xbox 360 levaba un parón importante de xogos durante bastante tempo, bastantes anos. Entonces, cando collín a 360, pois foi a miña volta aos videoxogos, e foi con xogos moito máis típicos de min, como pode ser o maravilloso Mass Effect, se falamos moito del, o Fable 2, pero nas miñas mans caeron os Gears of War, e foi unha incrível sorpresa para min. Pois, en primeiro lugar, eu non son de shooters, a min non me gustan nada os shooters, non son xogos que disfruto, pero cando empecé a xogar o Gears, a verdad é que me impresionou moito a fluidez e o frenetismo dos combates, pero ao mesmo tempo encantaron meus personaxes, e como según foron saindo as seguintes edicións, o Gears of War 2 e o 3, foron desenvolvendo a historia, que a verdad era moi particular. Os xogos, pois, se non os coñecedes, son shooters. Hai o primeiro en 2006, o segundo en 2008, o terceiro en 2011, e despois o cuarto, Judgment, xa saliu tanto para 360 como Xbox One, xa quedou aí no medio. E son xogos de disparos en terceira persoa. Que pasa? Que foron moi revolucionarios no seu tempo, porque empezaron a facer un uso moi interesante das coberturas e como usalas nos combates, e son xogos de un ritmo frenético, o sea, estás sempre pegando tiros sen parar,
está sempre asediado por todas partes. Claro, pero despois ten esta historia tan maravillosa que, bueno, ti estás nun mundo no que hubo dúas coalicións de países que estuveron 80 anos en guerra por un recurso, que é a emulsión, e cando por fin asinan a paz, unhas semanas máis tarde, aparecen uns monstros do chan, que son os locus, que son os monstros humanoides, que veñen, pois, para matar a todos os humanos que atopan pola superficie do planeta. Este día chamouse o día de emerxencia, e a historia comeza 14 anos despois co protagonista, con Marcus Fenix en unha prisión, a que están asediando os locus e venche salvar o teu compañeiro e irmán Dom Santiago, e tiras un soldado e reincorporaste o exército e acabarás formando equipo con outras dúas persoas máis que serás o equipo Delta, que son Coltrane e Damon Baird. Que pasa? Que realmente estos personaxes teñen unhas conversacións moi interesantes durante o xogo, combinan moi ben o humor, e despois ao final son a historia detrás de todos os personaxes é super dramática. Todos tuveron que sobrepasar cousas moi duras, porque, bueno, o mundo está en ruínas, estás en un estado de combate continuo, e chamoume moita atención pois este equilibrio tan profundo entre ese frenetismo dos combates, esos disparos sin parar, esa guerra continua, con estas historias pois tan bonitas e tan profundas que tiñan os personaxes e que che fan sentir pois moita pena, moita risa e momentos moi difíciles. Tamén que viñan moi ben ilustrados nos trailers que facían antes de presentar o xogo, porque casi sempre facían esa combinación de trailers pois moi chamativos visualmente, nos que había moita acción, cunha música super suave, super relaxante por detrás. É super famoso o primeiro trailer, Canción de Mad World. Zara só por este trailer, pero creo que tivo bastante culpa. Estaba tamén a película de Donnie Darko, creo lembrar, naquela época. Entón esta versión, porque este tema pertence a unha canción máis clásica de sí, dos 80 de Tears for Fears. Sí. Pero sí que tivo bastante presencia este anuncio do primeiro Gears of War. É tan icónico este momento que, de feito, ahora que anunciaron o novo, precisamente o xogo do día de emerxencia, no tráiler úsase esta canción outra vez, unha versión de piano. Sí. Transmitía moi ben o tono do xogo, o tono do primeiro Gears en particular, que era escuro, que era sempre na situación límite, situacións terroríficas que creaban unha épica constante, como dicías ti, sen marxe para error, non? Na historia, na trama. Bueno, Gears era un xogo moi impactante a moitos niveis, no mecánico. Era unha evolución do xogo de acción en terceira persoa, era unha evolución da cámara a ombro de Resident Evil 4, que tanta importancia tivo, que tanto influíu no xogo de acción, pero unha evolución cara algo máis contundente. Introducía ese sistema de coberturas, que non foi o primeiro xogo en ter un sistema de coberturas en terceira persoa, pero sí que o facía dun xeito tan contundente, tan fino e tan satisfactorio, non? E que combinando coa contundencia do propio combate, do son e do aspecto técnico, do aspecto visual, non se pode obviar que era algo que impactaba moitísimo e que, como dicía antes, poñía aí a proba a Xbox 360, e por iso ese requisito que lle presentara Epic a Microsoft de ter 512 megas de memoria RAM en lugar de 256 para poder realizar certas cousas con Gears. Dice que se visitou aos estudios e se lle amosou unha versión do Gears do que podería ser con solamente 256 megas e o que iba a ser con 512, e foi aí cando se tomou a decisión. Non sei canto de lenda urbana hai niso, pero o aspecto visual combinado con todo o demais que Lara xa explicou, foi un xogo tamén moi impactante no ámbito do multixogador e do multixogador online. Hai moitísima xente, ademais coincidindo moi ben en España coa chegada, un pouco estaba a extenderse a banda ancha polos fogares, non? Antes igual moita xente nin valoraba o tema do xogo en liña polas limitacións que había nas redes. Coincidindo con esa época e co Gears of War, hai moitísima xente que non eran habituais xogadores de multixogador en liña, e nese momento pois sí que se incorporan a iso, tanto o primeiro Gears, que eu personalmente xoguei no moitísimo online, pero todo o que evolucionou eses modos online no 2, no 3, etc., como foron incorporando máis cousas, o famoso modo horda, que moitos xogos da época imitaron ese modo horda, no que viñan oleadas ondanadas de inimigos e tiñas que sobrevivir a eles.
pero era unha experiencia moi distinta do que estábamos acostumados no shooter online en primeira persoa, non? E creo que moita xente levou unha impresión moi positiva, incluso sen esperar ou sen ter esa expectativa, como dicía Lara, non? Vendo estas imaxes tamén os anteriores xos que estamos presentando, quitando o Mirror's Edge, quizá, sí que nesta xeración temos unha cousa que marca, que é a alta definición, xa de maneira masiva en algún xogos, había algún coqueteo na xeración anterior, pero tamén a gama de cores é como que todo desatura un pouquillo nesta xeración, pasa a Xbox, pero pasa tamén a PlayStation 3, Wii xa outro bicho, tamén en Nintendo tal. Non sei cal é a explicación, porque tamén dos xogos que acabas de comentar non é unha cousa de desenvolvedores do occidente orientais, porque os xogos anteriores, Death Rising e Condemned, son estudios xaponeses, son estudios trabucados. Condemned creo que é occidental. Occidental, aí pensei que era Sega. No, pero un estudio é de Sega, é o estudio occidental publicado por Sega, e ademais leva a confusión porque o estudio, que non me lembro agora mesmo o nome, pero existe outro estudio xaponés co mesmo nome que facía RPGs xaponeses e teñen o mesmo nome. Non lembro o nome agora do estudio, non me quero columpiar, pero sí que existía outro estudio xaponés co mesmo nome. Sí, pero bueno, pero nos leva que creo que tamén lle pasou a Capcom xa nos seguintes anos, que tamén esa deriva un pouco de occidentalizar os desenvolvementos, pasa, creo, un pouco Resident Evil, os Lost Planet tamén, que é unha vertente un pouco, pois recollendo un pouco tamén cosas que ofrecía Gears of War. Entón, non sei se o tema de alta definición, porque tamén se ten comentado en algunha época que nesta época co salto de alta definición sí que algúns desenvolvementos xaponeses tiñan problemas para crear o que se chamaban as cidades en alta definición, que por exemplo algúns RPG xaponeses aquí nesta época teñen algún problema máis para a expansión de mundos que igual non tiñan con Oblivion ou este tipo de cosas, outro tipo de xogos que tiñamos. Si foi unha época na que o desenvolvemento xaponés parecía que perdía algo de combo, que perdeu ese cambio a era da HD. Pasaron aí uns anos que, por suposto, con honrosísimas excepcións, pero que como que non estaban a levar a voz cantante. Había moito desenvolvemento occidental que destacaba, especialmente no RPG, o RPG occidental, cando empezaron eses mundos abertos. O furor dos mundos abertos realmente empeza nesta xeración, nesta séptima xeración, especialmente cara ao final. Hai algo, mencionase moitas veces, que o tema da gama de cores e do aspecto que chega a ser xenérico en algúns casos, en algúns xogos, e con ese aspecto desaturado, pois que ten moito que ver co uso de Unreal Engine 3. Non sei ata que punto influía iso, pero é a época de Unreal Engine 3, hai moitísimos xogos que usaban ese motor. Había unha intencionalidade en certos tonos nos xogos, en transmitir tonos maduros, moito shooter, moito xogo de guerra, con situacións pois que se quería dar esa ambientación escura ou de decadente, non? Moitas veces facíase mediante esas gamas de cores. Non sei canto diso era decisión dos estudios e canto era relacionado con aspectos técnicos de Unreal, pero sí que é verdade, ás veces exaxérase un pouco incluso, non? Dice, non, que nesa xeración todo era marrón e verde, tampouco é así, non? Pero sí que hai un pouco esa tendencia. Falabas de mundos abertos, un deles dos que creo que queres destacar tamén sería o Elder Scrolls 4 ou Oblivion. Sí, Elder Scrolls 4 Oblivion, un xogo que uns poucos anos antes pois seguramente tería saído soamente en PC, non? Aquí estamos vendo unha serie de compañías, de estudios que viñan do desenvolvemento do PC, particularmente do rol occidental, aínda que xa o título anterior de Bethesda Game Studios, de Morrowind, saíra na primeira Xbox. Este foi un salto adiante importante, tamén pois o encontro de moitos xogadores con este xénero que estaba a dar saltos no aspecto visual, no aspecto técnico e na inmersión, non? Mediante pois unha liberdade tremenda no mundo aberto, pero combinada con unha usabilidade, unha serie de características, digamos, de facilidade de uso ou que antes pois no ámbito do PC facíase como moi duro acceder a certo tipo de xogos, non? Aquí creo que empeza unha combinación.
efectivamente, por exemplo, non? E aquí claramente o que estoura definitivamente isto foi despois con Skyrim. Incluso nos podemos remontar a Fallout 3, outro xogo de Bethesda. Aquí hai unha liña clarísima, non? Na evolución de Bethesda ata ese punto álxido que é Skyrim. Pero Oblivion xa foi un xogo de moito impacto na liberdade inmensa que daba para crear personaxes, para moverse polo mundo, e fora un exclusivo tamén de moito peso durante tempo. Ademais, falando das exclusividades un pouco de algúns xogos que mencionamos antes, de Electronic Arts, e moitos xogos particularmente occidentais, o que sucede é que o éxito inicial, hai un efecto bola de neve, non? No éxito inicial de Xbox 360 fai que moitos estudios naquel momento empecen a centrarse en Xbox 360, e cando non eran o xogo exclusivo, pero sí moitas veces era a mellor versión, ou a que tiña mellor rendemento, ou a que tiña mellores gráficos. Hai casos moi igualitarios, moi meritorios, que eran bastante equivalentes, e hai algún caso incluso de certa superioridade técnica en PlayStation 3. Falo dos xogos multiplataformas. Evidentemente nos exclusivos desenvolvidos por estudios de Sony pois sempre tiveron moi bon nivel, pero hai casos de xogos multiplataforma pois incluso pois algo infames, non? Con unhas conversións a PlayStation 3 non moi lucidas. E ademais eu isto vivino en primeira persoa en Electronic Arts. A evidencia era que Xbox 360, sobre todo para a meirande parte dos desenvolvedores occidentais no momento, era a lead platform, era a plataforma onde se desenvolvía, ou para o obxectivo para o que se desenvolvía o xogo. E logo a PS3, bueno, pois facíase despois así un pouco a última hora, non? Entón, claro, os resultados ás veces eran os que eran. Aí estás amosando Skate 2, que é outro dos xogos que eu quería mencionar, imprescindibles na xeración. Electronic Arts nesa época, non é porque estivera eu ali, igual sí tivo algo que ver, pero era un momento moi diferente de Electronic Arts, onde estaba a sacar grandísimos xogos, moita nova IP, moita variedade, moita creatividade. Ese Mirror's Edge que mencionamos, sempre, por algunha razón sempre se menciona xunto con Dead Space. Mirror's Edge, Dead Space sae moi cerca no tempo. Este Skate 2, Dante's Inferno, Alice Madness Returns de Saboteur, o Rock Band 3 e Rock Band The Beatles, que creo que logo queres falar un pouco de Rock Band The Beatles, Rock Band 3, grandísimos xogos. Dragon Age Origins, Mass Effect 2, era un momento de creatividade e de producción tremenda por parte de Electronic Arts. Aquel momento, e moitos dos títulos pois iban sobre todo centrados en Xbox 360. Sí, por exemplo, por irse a que tamén estamos facendo na xeración onde nacen e estoupa a burbulla na propia xeración dos xogos de música de guitarra e case nace o final un pouco, o final da xeración anterior, ¿no? Pero é onde o punto álxido claramente aí na excepción. Sí, aparte eu teño comentado en algún podcast eso que eu tiña ainda está en Play 2, eu teño a guitarra do Rock Band do Play 2 que non me vale para Play 5, que é unha cousa que se agradece. Pero sí que claro, a burbulla eu creo que o xogo que marca que estes xogos dan reto é o Guitar Hero 3. Guitar Hero 3 foi o grande o momento, non? O punto de estourido do xénero. Que interxeracional. E logo chega o Rock Band, creo que é unha franquicia que fai máis ruido en Estados Unidos, porque sí que é unha franquía propiamente que tivo máis apoio xa en Xbox a nivel de unha cosa que se chamaba Rock Band Network, que era como unha especie de ti se tes unha banda e és capaz de programar a partitura, digamos, da túa canción, podes poñela no xogo, bueno, con unha serie de mecánicas de distribución e demais, pero sí que podías coa túa banda acceder a poñer a túa canción, pero sí que eran unha serie de cousas que as betas ou as fases iniciais aparecían en consola de Microsoft antes que na outra PlayStation, porque as versións de Nintendo creo que están un pouco máis limitadas na parte en liña destes xogos. E claro, isto levou a unha voraxne que eu, por exemplo, teño un teclado de tipo piano, que era un guitar que podías... Sí, ese para Rock Band 3, para Rock Band 3 que eu mencionaba precisamente, é que é verdade que Rock Band The Beatles é un xogo fantástico, no que eu tive ademais a sorte de traballar na súa localización, pero Rock Band 3 como incorporaba tantas cousas que o considero un pouco punto álxido do xénero, o máis completo. Era un xogo inmenso que tiña, engadía, como dis, o guitar, engadía esta guitarra pro que con todos os trastes, que tiña un montón de botóns para imitar os trastes completos das guitarras, tiña un modo batería pro, tiña un montón de características, cousas máis a
a tenda que estaba moi viva naquele momento. Podías levar os xogos dos anteriores Rock Bands cara adiante para non perder pois o que tiñas adquirido e tamén pois en disco incluso. Sí, é verdade que Rock Band, Guitar Hero pois tiña máis ese nome, tiña máis esa forza, pero o certo é que Rock Band foi desenvolvido por Harmonix, que son os verdadeiros creadores do xénero, e que os autores do primeiro Guitar Hero, ou dous primeiros incluso, estou aí, teño dúbida, e despois eso queda en mans de Activision, e Activision xa con outros estudios desenvolve o resto da Neversoft, desenvolve todo o resto da saga de Guitar Hero, que son un montón de xogos nun tempo moi pequeno. Estábase un pouco aí sobreexplotando o tema, e sen embargo Harmonix foi os que desenvolveron os Rock Band, que como digo, algúns deles pois son os que eu considero o máximo exponente do xénero. Se non teño de tomar, creo que eran 9 Guitar Heroes nun ano, contando versións de DS e todo isto, pero bueno, chegou nun ámbito dun ano, o sea, nun ano. Aí non, entre Guitar Hero, Aerosmith, o Smash Hits o tal, e os tres que houve en DS, pues, o sea, non coñecía o dato, pero non me sorprende. Contando tamén Band Hero, que era o mesmo, era un skin do Guitar Hero 5, basicamente. Pero, en fin, antes de ir cos mensaxes do público, tamén se os que estás polo chat vendo en directo, comentade tamén os xogos ou calquera cousa da Xbox 360 que querades apuntar. Creo que, bueno, xa me dos que teñamos aquí anotados teus, eu creo que tanto se vos parece, imos ir cos que nos deixan aquí o público, o que vos salva comentar e profundizar, imos. Vale, había unha cousiña que quedaba por aí, cando falábamos dos comezos de Xbox. É unha anécdota, unha destes detalles técnicos que se perden un pouco xa na historia, non? Como o feito de que PlayStation 3 de saída podías utilizar Linux nela, non? É algo que despois se perdeu esa función. Estas cousas que quedan un pouco en anécdota, pero Xbox 360 no seu comezo pois foi medio partícipe dunha guerra de formatos, o no paso da sexta a séptima xeración estábamos no momento no que o DVD pois estábase a retirar ou un pouco en o cambio de cara, sobre todo aos contidos en HD, a aparición do Blu-ray. Pero o Blu-ray, que coñecemos todos polas consolas posteriores e por suposto polas películas, non foi o único formato de alta definición, de alta densidade que saiu naquel momento. Competía co HD DVD de Toshiba, e o HD DVD, un formato de disco tamén, como digo, de alta densidade, que competiu co Blu-ray 2 anos aproximadamente como moito, que levou algunhas exclusividades do mundo do cinema, e que Xbox 360 incorporaba mediante un lector externo, porque a Xbox 360 pois internamente o que tiña era un lector de DVD, pero tiña este outro lector de HD DVD externo, que se podía conectar. O que pasa é que non había xogos nese formato, era realmente solamente para ver películas nese formato de HD DVD, que vou amosar aquí. Podedes ver como era o formato das películas, pero Dragon's Lair é o único videoxogo que existe no formato de HD DVD, e ademais foi a primeira versión de Dragon's Lair en alta definición en 2006, exclusivamente para este formato. Podíase xogar con mando da tele, por iso pois saía para ese formato que era máis ben pensado para o cinema, pero porque era de moi sinxelo manexo, non? De realmente a Xbox 360 como tal non tivo videoxogos neste formato, pero sí este Dragon's Lair que se podía xogar a través do lector. Esta xente acordándose, claro, desta vez gañou Sony, que non é que pasou cando o Betamax. O Betamax, hai unha comparativa apta, o que foi o Betamax VHS fronte ao HD DVD. Ainda o Betamax tivo algo máis de éxito que o que foi o HD DVD. E logo, claro, xa indo nos a portátil, pois estaban o UMD, que era o formato reclaman o UMD por aí, correcto, que formato óptico moi... Sí, e os Laserdisc, bueno, que Dragon's Lair tamén está en saíra, sí, ese foi no seu momento en arcades, dos primeiros xogos en sair en Laserdisc. Sí, algún Zelda, pero nunca non falamos destes Zelda. Que de Laserdisc, polo que pero non moi fácil velos, ás veces postos por aí. que veu das 3 veces que fun, unha vez estaba. Mala puntería, tería. Vamos, se os parece, para ir pechando isto tamén unha hora razonable. Xogos que nos comenta por Instagram. Se queredes comentar ou expandir un poquinho máis de que vai cada xogo, pois tamén benvido é. Dinos Rose and Leiden, nada original, pero destacou Fable 2. Bueno, mencionaba, creo, Galar antes por aí. Sí.
Os Fable, refrescadme, me baila. O primeiro Fable é de Xbox 360 ou é da primeira Xbox? No, a clásica, Xbox clásica. Vale. Sí. E non olvidarse desto, Viva Piñata, que é o que nos deixa de Seijov. Viva Piñata e a súa secuela Viva Piñata Traveling Paradise, que foi un xogo que ampliaba moito a verdade esas ideas que había no primeiro. Quizáis a día de hoxe o que eu recomendaría ir directamente a Traveling Paradise, pero era un xogo realmente original e moi interesante, moito máis profundo do que o aspecto visual daba a entender. Porque podes sintetizar así en 15 segundiños de que vai isto? É un xogo de estrategia, de criar piñatas, facendo unha especie de granxa de piñatas, pois conseguindo obxectivos para obter os requisitos necesarios no teu xardín para que as piñatas aparezan, cheguen ou incluso se reproduzan e aparezan novas piñatas, e cada vez vaise complicando máis a cousa, hai inimigos que irrompen no xardín e logo hai outras piñatas que tes que ir cazando por aí por distintas zonas, atraendo, tes que facendo cousas no teu xardín para melloralo, para que as piñatas queran vivir nel, estean contentas, pero complícase, ten moita profundidade e parece un xogo para nenos polo aspecto tan cómico divertido que ten visualmente, pero ten unha profundidade estratégica de cuidado. Que en esta, non sei se ten moito que ver co Pikmin, pero ao final é como un universo moi propio, moi particular, e cunha idea de xogo tamén moi... A mecánicas de xogo son moi distintas do Pikmin, pero sí que é verdade que teñen ese paralelismo. Logo destacan por aquí Toño Díaz o Modern Warfare, que isto é dos Call of Duty, non? Sí. Modern Warfare foi a saga Call of Duty viña xa pegando con moita forza, pero Modern Warfare foi un xogo histórico en canto ao seu éxito, as vendas e o impacto que tivo no xogo en liña. Quizáis despois de Gears of War foi o seguinte grande paso na popularización masiva, non, na entrada en consolas do xogo en liña, coincidindo, con todas esas como potenciaba Xbox 360 daquela o xogo en liña, cos seus servicios Xbox Live Gold, cos chats, cos marcadores en liña, unha serie de cousas que introduciu cos perfis, os gamer tags e os logros. Igual habería que mencionar aí, aínda que non especificamente de Call of Duty, pero como se introduciu a idea dos logros que despois as outras plataformas, incluído Steam, foron collendo co tempo e que quedou moi implantado, non? Ata o día de hoxe que comezou aí con Xbox 360. Características sociais, non? Esa vertente social de interaccións en liña, etc. E que un xogo como Modern Warfare pois tivo unha pegada grande aí porque o éxito foi arrollador. Dinos islas... Perdón, un apunte que se me esqueceu, que xa, claro, esta consola xa é unha consola importante en xogos en liña, en multixogador e tal, e había que actualizala. E eu tiña a primeira versión que non tiña wifi. A primeira non tiña wifi integrado. Xbox vendíache un aparello, uns corniños adaptadores de wifi que valían a friolera de 70 euros. O aparelliño aquel, recordo ben o prezo porque negueime a pagalo totalmente. E o que fixen foi comprar un cable LAN de 8 metros que tiraba. Pero é que así e aí xogarías mellor porque o cable pois tiraba moito mellor daquela, que sobre todo ese wifi daquela pois non era brillante. Eu teño por aí unha anteniña desas con cornos, teño algunha por aí. Pois é que eu recordo que me parecera aquelo excesivo o prezo do aparelliño aquel. Dende logo, non lembraba ese dato, 70 euros por acceso a wifi, mellor entón un cable de 8 metros. Sí. Solucionou. Eso sí, cada vez que tiraba o cable tiña que pôr, non sei, conos pola casa para que non se matara ninguén, pero... Eu fixen unha cousa moi semellante un tempo. Eu lembro perfectamente de levar de un par de habitacións a outra un cable así, sí que é certo. Eso creo que pasou naquela época, pero non estaba pensando en que hai que levarse un cable a la consola, non, que iso. Bueno, vou ignorar que estame facendo aquí mercado negro de UMDs, de copias de prensa de xorde. Isto xa... Pois está que viro directos, que estás no diferido, unha aperta para isto. Dinos Slags 84, tamén dous xogazos que como son o Vanquish e o Portal 2. Que isto, vamos citar, eu cito nomes, vos se quedes agarrar algo máis, lanzamos. Diego Bouzón, na parte de lanzarnos moitísimos. O Alan Wake, que tamén sí que vai comentar máis xente, que agora un pouco me recoñeciu un pouco ca secuela.
un xogo interesantísimo, Alan Wake, que ademais retrospectivamente gracias a Control e Alan Wake 2 apreciase todavía máis agora, non? E ademais un xogo original dentro do seu xénero, e ademais nunha época na que xa Xbox 360 non tiña esas andanadas de exclusivos que tiña nos primeiros anos, sí que unha das exclusividades fortes desa época posterior, en torno a 2010. Sí, que ainda xera unha ilusión. Citan o Dead Space, que xa mencionamos aquí un poquinho. Fala Diego Bouzón do segundo Forza Horizon, un pouco tamén o que comentabas dos xogos de conducción de mundo aberto. E, claro, unha mención, que isto é unha cousa que eu sempre o lembro, que nesta consola podes xogar o GTA V. Unha milagre que fixo feliz a moita xente. E de feito é onde eu o xoguei. Eu só xoguei unha vez a GTA V e foi na Xbox 360. Eu direi no que en Play 3, o sea, porque non tiña Correcto, pero que compre lembralo, sí. Sí, porque viñamos, creo que da xeración anterior de 3 GTAs nunha xeración a nesta, bueno, a un GTA en 3 xeracións. Sí. John, a mí dinos por aquí, logo digo outra cosa que puxe por chat. Dinos o Sonic Generations, a primeira vez que o pasei foi na Xbox 360, que me dixo un amigo. E aquí creo que podemos coincidir tamén outra vez, onde tamén decimos que a mellor versión neste caso é da Xbox 360, que tamén xa apretaba bastante o Hedgehog Engine a Xbox, pero a Xbox 360, pero a PlayStation 3 o frame rate había momentos de baixo 20. Pregunta tamén, cando ides falar do Sonic 06? John, hai un podcast específico para chorar, que se chama O Teiro Verde. Pero bueno, sí é certo que unha cousa que pasa interesante agora, que falabas do Mirror's Edge, creo que foi de xogos que na día de hoxe se siguen vendo moi ben, pero tamén hai moitos xogos desta época de Xbox 360 que lle fixeron agora na Xbox para xogarlos nas series esta versión actualizada a 4K que aguanta moi ben. Un deles é o Sonic Generations, por Sonic exemplo. Generations. Hai varias medidas aí ao longo das xeracións, e a partir de 2017 creo que cando empeza a retrocompatibilidade de Xbox One e One X, que empeza a meter esas melloras de resolución a 4K, e despois ao sair Series X introduciuse este novo programa FPS Boost, co cal, digamos, ao longo de dúas xeracións pasas a ter os xogos ata 4K e despois doblado o frame rate, co cal convírtense en auténticos remasters, non? E o caso do Sonic Generations é un deses que mellora, bueno, dunha maneira brillante, dende se metes o xogo de Xbox 360, particularmente nunha Series X, a mellora é como ter un remaster prácticamente. Sí, que non sei hasta que punto comparado co remaster que saiu este ano pasado, xa non sei que comparativo. É certo que o remaster novo pois ten unha serie de contidos novos, é o máis interesante, pero visualmente Sonic Generations hoxe nunha Series X é un xogo bastante brillante e que se mantén moi ben. Sí. De feito, eu sempre comento un primeiro que fixen ao mercar a Xbox Series, que foi a primeira Xbox Steam, foi piar o FP Boost desde do Panzer Dragoon Horta da primeira Xbox. E digo, Panzer Dragoon Horta ten un rescalado a 4K como todos os xogos da Xbox original que funcionan na Series X, pero non ten FPS Boost porque Panzer Dragoon Horta xa era un xogo a 60 frames por segundo na Xbox original. Aínda que non sei se os mantiña en todo durante todo o xogo, pero estaba o frame rate aí desbloqueado. Xa viña gustado da casa, digamos. Bueno, tamén nos dixeron por Twitter JPV o Alan Wake. Hai moitos xogos exclusivos maravillosos, pero que se queda co Alan Wake. Houbo aquí alguén que nos citou, que teño, pasa que non podo ver agora o nome, pero bueno, alguén berrou Locust. Entón vamos a apuntar o voto a Gears of War. E lembra que tamén estamos por Blue Sky, que esta semana non nos respondeu ninguén por aí, pero tamén nos deixa Recuncho Gamer por aí, así que seguidnos por ali. Non sei se tedes algunha outra cousa última que quereades mencionar un pouco. A nivel de iso, de legado, creo que sí que de momento a consola máis forte de Microsoft, que agora igual está nun proceso un pouco máis de dúbidas de tema do Game Pass, que obviamente é unha aposta forte, pero non sei, na parte de hardware creo que Xbox ahora mismo está con un pouco máis de dúbidas por como resultou esta xeración. A PlayStation 5 tamén ten as súas luces e sombras, pero bueno, o sea, bueno, estamos moi recentes como para analizar actualmente, pero bueno, hai unha sensación un pouco agridoce, creo, nesta última xeración.
Sí, máis que dúbidas, eu creo que xa hai máis ben unha decisión. As dúbidas quizáis existiron aí entre a xeración da Xbox One, One X, Series X a saída. Agora a tendencia, sobre todo despois da adquisición de Activision Blizzard e os últimos plantexamentos, sobre todo a apertura a sacar os seus xogos pois de xeito masivo en multiplataforma, quero dicir, estes xogos que están empezando a sair en PlayStation 5, que xa se dixo que non vai haber liñas vermellas nese lado. E se o pensas un pouco, remontándonos a Xbox One, cando empezaron a sair todos os seus xogos en PC, algo que non sucedía na época de Xbox 360, os xogos de Microsoft empezaron a sair en PC con Xbox One, todos eles de saída, e agora pasamos a outro paso que van a empezar a sair ou están empezando xa a sair en PlayStation 5, e coa adquisición de Activision, pois agora Microsoft convírtese nun dos publishers realmente máis grandes e con maior carteira de xogos e de IPs. E a tendencia está clara, este anuncio recente de This is an Xbox, onde se amosa que un móvil pode ser unha Xbox, un ordenador pode ser unha Xbox, non solamente unha Xbox vai ser unha Xbox, as súas plataformas, os seus servizos queren levalos a todo, non? Entón o hardware, o enfoque no hardware, dende logo, en canto a exclusividade, pois é algo que parece pola banda de Microsoft xa medio abandonado. Non quere dicir que non vayan facer máis hardware, pero que ese vai a ser o enfoque central, como era na época de Xbox 360, parece que xa non se vai ver. Pois ata aquí o repaso de Xbox 360, un pouco no que nos dá nesta hora que levamos máis ou menos falando da Xbox. E como estamos facendo nesta temporada tamén, antes de rematar, pois temos os nosos xoguiños de, bueno, pois tamén para descubrir xogos, acordarnos de xogos que existen e demais. E hoxe imos facer o formato de adiviñar o xogo, que isto explicámoslo aí antes, Lucas, que isto, para quen non este escoitando ese parece que o ve, basicamente cada un de nós ten un xogo escollido e o resto temos que intentar adiviñar de que xogo se trata a través de preguntas tipo si ou non. Pois é de tal, antes de tal ano, ou é de tal xénero, ou tal consola. De 20 preguntas, non? En 20 preguntas temos, e por non botar aquí xa ata que volvo a abrir o movie, o sábado que ven. Pero entón non sei quen ten pensado mellor. Quen quere... Eu teño claro, se queredes. Pois Lucas, imos os outros dous en modo cooperativo, cada un lanza unha pregunta e isto o acerto é non para os dous, así que non en modo cooperativo, como Gears of War. Mira, empeza Iago, que tes máis experiencia. Empeza clásica que creo que sempre funciona para ubicar. É un xogo anterior ao ano 2000? Non. É un xogo de Xbox 360? Como non podía ser doutro xeito, hoxe é un xogo de Xbox 360. É un RPG? Non. Que, como nos olvidamos de mencionarlo hasta hoy, y entón era por... Estaba quitando música de... É un dos xogos do que falamos hoxe? Non se mencionou. É un xogo que non é multixogador, é un xogo de campaña. Sí, é single player. Exclusivamente. Vale. O FIFA 12 que poñen por aí, entón xa non. FIFA 13, FIFA 11 podría ser un chea deles. Desde o chat podes xogar tamén, É un xogo de acción? Sí, é un xogo de acción. Aínda que por ir máis a lo do sí, non acción-aventura, imos dicir, pero sí. Vale. O protagonista, personaxe que manexamos, de xénero masculino? É xénero feminino. Xa sabes cal é, Iago. Non, pero por lo menos. Se tes pregunta, faina a ti, porque agora que eu vou preguntar, leva lentes? Non. Vale, non é Bayonetta. Non é Bayonetta, que xa veixo que están a dicir aí. É o que estaba pensando cando... Non é exclusivo de Xbox, pero sí que ten. Non é exclusivo de Xbox. Se esa é a túa seguinte pregunta. Non é exclusivo de Xbox. Lanzámoslo así, que vamos en 7, non? Por aí, eu creo que van por 7. Isto logo non... Vale, tú levabas así cos dedos, eso. Sí. Eu, polo chat están pensando outra alternativa que pensei eu, aparte de Bayonetta. Digo, pois que estear por aí, Lara. É Rise of the Tomb Raider? Non. É da franquía Tomb Raider? Non. Vale, isto era...
Estamos Ostras, en 9, creo. Acción, personajes femeninos, Xbox 360, só single player. Alguén no chat está buscando en Google con a todos con Todo esas... Non. A protagonista usa pistolas, sempre que pistolas. No, creo lembrar que en ningún momento se fora sería de xeito momentáneo, en xeral non. Vale, pues ese é máis tipo hack and slash, entendo, se acción ou, bueno, que tenga. Está pensando no web, eu. Entón, boa, pero non. Pero non. Vale, van 10. Buah, non sei, que ahora estou pensando en xogos, pues estou perdísima. Non é un xogo perdido das entrañas do bazar de Xbox Live Arcade. No, seguro que non. Non é o Heavenly Sword porque é do outro lado. Non, é do outro lado, da outra cena. Estou pensando. Non é exclusivo, vale, quedamos con isto tamén. Non é exclusivo. É un vou lanzando eu, Lara, que Sí, vai, que eu estou... é un xogo de Electronic Arts. Non. Vale. O sea, está xente o chat. É que estou pensando, xogos con protagonista femenina non me sae. Mira que non son tantos, No, aparte dixo femenino, co gran un Mass Effect que hai esa dualidade e tal, todo isto, sabe? Non esa posibilidade. Eu explicar tamén os procesamentos os Sí, proceso mental que estaba a miña comandante Shepard tamén era muller, pero neste caso non se trata de Mass Effect. Ese non falamos del, non é Mirror's Edge, por exemplo. Este programa. A ver, máis preguntas. Está ambientado no mundo real ou é un, o sea, o mundo real entendendo que existe, non que é un fantástico ciencia ficción. É un mundo real, pero de ciencia ficción. Ficción, vale. É que non me sai o nome deste que era... sí, no, pero... era Ubisoft, creo. Bueno, que non falamos dos Assassin's Creed que tamén nacen esta xeración. Queda aquí como aporte de comentario. Certamente, outro xogo potente aí de 2007. Tiro eu, Lara. Está o xogo tira, ambientado en París. que eu estou perdidísima. Lara está perdidísima. Sí, estou perdidísima. Está ambientado en París. Está ambientado en París. Vale, pois vai ser este que creo que se chama Remember Me ou unha cosa parecida. Remember Me, lembraches Remember Me, efectivamente. Remember Me, o primeiro xogo de Don't Nod, o estudio francés que desenvolveu os Life is Strange, Vampire, Vanishers, Jusant, entre outros, un estudio que me encanta. Aí publicados, respaldados nese caso por Capcom, naquel momento, un xogo de acción e plataformas futurista en París. Sí, que era algo... Bueno, o argumento era iso, que se mercantilizaba cas memorias da xente ou así pasado. Sí, introducía algunhas mecánicas relacionadas coa exploración dos recordos, das lembranzas da xente que eran moi interesantes, e logo tiña pois un gameplay de acción tamén importante, visualmente un xogo avanzado para o seu momento, e que recomendo a todo o mundo. Non recordaba eu este xogo para nada, para nada. Remember Me, lembra a partir de agora. Anoto. Remember, sí. Pois veña, queres dar ti, Lara? Veña, vou eu. Déxame ver datos do xogo porque tuve que pensar hai 2 minutos, así que veña, dalle de aí. Vale, empezo ca clásica. É un xogo anterior ao ano 2000? Pois non me acordo ni cando saliu, pero non. Pero se a resposta non é clara, é que pode estar cerca do ano 2000. Sí, iso é o que eu pensei agora, é o que deu aí. Dalle, Lucas, ven. É un xogo da sexta xeración, é dicir, de PlayStation 2, Xbox, GameCube ou Dreamcast? No. Así é unha pregunta que son 4 en unha, No. É un xogo de consolas de sobremesa? Sí. Vale. Van 3. Un xogo de PlayStation? No. É un xogo de... Espera, un segundo. Sí, é un xogo de PlayStation, sí. Saiu para PlayStation. Sí. Sí, entendemos. Sí, bueno, entendemos PlayStation non 1, senón posteriores, despois de 2000. Bueno, espérate, non, Non, PlayStation, non.
Non era posterior a 2000, non? PlayStation 1. É posterior ao 2000, sí. Dicen que non era desculpa. É posterior ao ano 2000. E cando decíamos PlayStation 1. E PlayStation 2 xa dixo que non era desa xeración, entón ten que ser xa de PlayStation 3 cara adiante. Vale. O sea, da familia PlayStation. Máis recente, claro. Sí, digo, por si non... Entender é o mal. Non, eu tamén ando despistado. O protagonista é un home? Sí. Non é Bayonetta outra vez. É un xogo de acción aventura. Sí, acción-aventura, sí. E o Metal Gear Solid 4? No. Vale. Non sei, trío triple porque... É un xogo xaponés? Non. É un xogo de un single player, que digamos, non multixogador? Vale. É un xogo da década de 2010, de 2010 a 2020? No. Estamos na sétima xeración. Estamos na séptima xeración. Sí. Vou volver a tirar as repetidas de antes, que algo fun acotando. Leva pistola? Usa pistola o personaxe? Non. Acción, pero non leva pistola. É un xogo en terceira persoa? Sí. Ai, espera, estou intentando... É un xogo ambientado no Xapón? No. Vale, non son os Yakuza. Que eu estou intentando aquí facer psicología. Non, xa dixo que non era xaponés, co cal non podía ser Yakuza. Claro, sí. Tes toda razón, non estou... Imos quedando sen ideas. Vou marcar que estamos en 12, non sei que talamos, pero creo que unhas 12 por aí van. 12. Bueno, preguntáchedesme se era de PlayStation. Eu dixemos que sí, pero pode ser que anduvera por máis sitios. Sí, era multiplataforma, entendín. Sí. Multiplataforma. E logo tamén, a día de hoxe, pode estar versións novas. E acción-aventura... Terceira persoa. Non, Lucas, sí. Tócame a mí. Creo que sí, pero bueno, digo porque non teño nada mesmo. Si non é fácil, despois empezas a chapilar aí os xogos na cabeza. Sendo da sétima xeración, e decir, está feito con Unreal Engine 3, pero non iremos aí. Pois, home, é bastante probable, pero espérate. O público creo que está fora, de onde terramos isto. Tería que buscalo, pero... Xa é unha cousa moi específica. Ten un aspecto marrón, verdoso. Non. Moi ben. Ostras. Pero marrón hai. Sí, marrón hai. Pasa que marrón, pero non o que nos estamos referindo desta xeración, entendo que iso o matiz. Teño unha idea. É Batman Arkham Asylum? Non. Non leva pistola, non? En principio era que non. Manexa vehículos esta personaxe? No. Os cabalos son vehículos, non? Xa nos diches a pista, xa nos diches toda a pista. Veña, resolve ti, Iago. Pois non o teño claro, Como non? É Red Dead Redemption. No. Como que non? Non é. No. Pero xa cabalos e non é Red Dead. Agora sí que me mataches. Sí, no, porque eu creo que Xbox 360 así máis principal, pola pista de que PlayStation dudou. Non hai pistola. E hai cabalos en terceira persona. Hai cabalos. No Oblivion hai cabalos ou cosa desas. Pero Oblivion non é en terceira persona. Vale. Assassin's Creed. Sí. Assassin's Creed. Mencionei no antes, xusto, mira que era fastidiar, que antes mencionei Sí. Que xusto dixeches xa. A ver, bueno, escollín dixemos dous xogos franceses. Sí. Igual hai non hai 2 en 3. Bueno, creo que o Assassin's non estaba feito por Ubisoft Montreal, non? Pero bueno, compañía francesa e pero bueno, francófonos. Bueno, eran de Ubisoft os dous, non? Sí. O Remember Me non era... No, Remember Me é de Dontnod, o estudio Dontnod, é publicado por Capcom. Publicou Capcom? Publicou Capcom, tiña caso curioso. Sí. Bueno, decir que o Assassin's Creed 1 foi o primeiro xogo no que xoguei na Xbox 360.
e foi unha impresión moi forte. Sí. Tamén o número de masas de xente, todo iso tamén que o meu reaccionaba. máximo recordo é, claro, despois de botar un tempo sen xogar e vir da PlayStation 2, no momento en que che mandan ir a Damasco, a min o feito de que chegues físicamente a Damasco, é dicir, que non haxa unha pantalla de carga, que chegues á cidade, a esa inmensa cidade tan grande, tan viva, sen tempos de carga, sen que veñas dun mundo aberto e chegues ali, foi explotoume un pouco a cabeza nese momento. Entón teño un cariño especial a este xogo porque foi para mí unha revolución importante. Sensacións do mundo aberto e daquela idea que a min, por exemplo, pasoume quizás máis con Oblivion no seu momento, eso de ves aquel punto de ali, pois podes ir ali, non? Físicamente, era impresionante naquel momento. Veña xa, güey. Teño un, non digo máis. Que tú queiras. É un xogo anterior ao ano 2000? Sí. Vale. Non teño unha camiseta. Bueno, igual sí. No. Vale, pero é de Sega. Sí. Pues ya sabía, Hay que No, acabar rápido. no Sega. Uf. Hai que acabar rápido. Vale, é de Mega Drive. Non. Vale. É o Sonic. É un Sonic. Non é un Sonic. Vale, está en Dreamcast. Hai unha versión en Dreamcast. É o Panzer Dragoon. En Dreamcast é de Sega. É o Panzer Dragoon, xa. Non é Panzer Dragoon. De Dreamcast. Hai non Dreamcast. Ollo, que pode ser. Hai un. Saiu por Hai unha versión en Dreamcast. Vale, é un xogo. É un xogo de Saturn. Saiu en Saturn. É un camiño Sai en difícil para Dreamcast. mí. É un xogo arcade, tamén ten versión arcade, ou originalmente saen arcades. Sae en arcade originalmente. É un xogo de plataformas. Non é un xogo de plataformas. Lara, adiante que dixen dúas seguidas. Facemos a estimación É un de que xogo de levamos loita. 7. É un xogo de loita. Non é un xogo de loita. Xa quitas a metade dos arcades de Sega, Ya que facer unha É un xogo de... Vale, imos quitar a outra metade. É un xogo de conducción. É un xogo de conducción. É un xogo de conducción. Eu por este ando moi perdida. Arcade, Saturn, versión en Dreamcast. Eh, Antes do 2000, por motivos obvios. É Daytona USA. É Daytona USA. Oxe, xa non puxen a sintonía, entón teño que continuar con a maneira. Pona, por favor. Home, estás pensando que teño a man aquí para lanzala cando queres. Queres coitar ese Daytona? De verdade que sí. Espérate. Vai. Ahora teño que apagar o outro, espérate. Aí está. Xa despedimos co Rolling Star hoxe, que estaba chegando tarde. Efectivamente, en Daytona USA era isto. Pois ata aquí o programa de hoxe, que, bueno, cando entramos con consolas e intentar recordar un poquinho todo, pois sempre nos metemos aí un pouco en tempos longos. E logo, claro, se temos que Remember Me, pois tamén non un poquinho máis, pero bueno, moi recomendable. Agradecerlle a Lucas Costas que se pasase hoxe polo Recuncho Gamer, aí representando o Museo de Videoxogo. E de pasar aí algún sábado que teñades aí, este sábado, que tedes que facer? Nada, pois veña, pasad aí polo Museo de Videoxogo en Cangas. Dice que ides de parte de Recuncho, para que vexan que sodes xente perigosa. Nada, agradecerche, Lucas, que pasases por aquí para ilustrarnos polo mundo Xbox 360. A vos por convidarme e deixarme aquí largar sobre Xbox 360. Nada, tamén dar as gracias outra vez por outro martes máis aquí en directo no Twitch e tamén no diferido. A xente venos cando pode, que isto Non pode.
Voltaremos o martes que ven en directo no Twitch, os esta vez vindo isto en diferido, pois bulide que tedes tamén máis cousiñas nos mércores na plataforma da Galega en A Fin de Xogo. Esta semana falando de Gelatina tiene hambre, e a semana que ven falaremos do Shadow of the Colossus, así xa por ir abrindo un poquinho os capítulos. Tamén gracias a xente da Alita Comics, alitacomics.com, que tamén nos patrocinan este programa, así que tamén pasa de bulide, tes o link na descripción para acceder á página web de Alita Comics, e pois eso, banda deseñada, merchandising de cousas do mundo de, pues, relacionado con manga, anime, videoxogos, libros de Ramón Méndez, xa citamos esta semana pasada, pero bueno, siguen estando aí, así que non sei que facer con os piades tamén. Xa sabedes, en Coruña, en Santiago tedelos físicamente, e senón alitacomics.com. E agora sí, pois, se vos parece, pasade boa noite, bo día ou que sexa que estades vindo, e vémonos na próxima. Veña, ata a próxima, chao, chao. Chao, apertas.